Boas tardes. Voume agora presentar neste escenario unha persoa que é cantautor, pero non está aquí por eso, é novelista, está nunha biblioteca, pero tampouco está por eso, xa ten traballado en temas de urbanismo, de ordenación do territorio, é doutor en Xeografía pola Universidade de Santiago, técnico especialista en sistemas de información xeográfica, profesor de didáctica das ciencias sociais na Universidade de Vigo, profesor titor de Xeografía no Centro Asociado de UNED de Pontevedra, e ven a falar do colapso do territorio en Galicia, que é título dun dos seus libros, editado por Galaxia no 2018, Premio Ramón Piñeiro, e que analiza a sociedade nunha perspectiva espacial, territorial, entendendo o territorio como algo encellado a estas dinámicas sociais e a perda de complexidade deste sistema nos últimos tempos que nos está levando cara a un colapso, pero entendido como unha fase, e todas as fases son superables. Non quero quitarlle máis tempo. Xosé Constenla Vega, para vos. Moitas gracias por esta presentación e, bueno, boa tarde e moitas grazas polo convite a esta delegación luguesa do Colexio de Arquitectos. Para min é sempre un placer falar sobre territorio, sobre, bueno, este ensaio que non é máis que iso, é un ensaio, non? Por tanto, está aberto a debate e a contradicción, é dicir, o ensaio o bo que ten como estilo literario e científico é que evoluciona, un ve os seus erros, volve para atrás, volve para adiante, dalle moitas voltas, digamos que o ensaio foi publicado no 2018, a pandemia probablemente da COVID fixo máis resistente algúns das súas bases, outras quedaron como máis desdebuxadas e o máis bonito é seguir falando sobre esta cuestión enmarcada nunhas xornadas que son dunha relevancia excepcional no tempo que estamos, non? Hoxe empeza a campaña electoral, eu considero que a visión espacial é necesaria en todo proxecto político e en toda proposta que sexa seria, e por eso me parece que o momento, despois de moitas dilacións que me constan, é un momento clave, xogámonos moito e por eso penso que estas reflexións neste panel hasta un se sinte un pouquiño pequeno diante de falar despois de Iago Seara, en fin, moito non teño máis que aportar. En todo caso, sí que das cousas que vou a comentar, moitas seguro xa se dixeron, e eu no que vou a pasar máis deprisa na xénese do que eu considero colapso territorial, porque ao final leva tempo e onde me quero centrar é nas propostas alternativas. E por qué? Porque chamémoslle colapso territorial ou non, ou crise, podemos estar todos máis ou menos de acordo en que urxen medidas para tratar a paisaxe, as cidades, o rural, urxe. E entón, unha das críticas máis digamos, potentes que se lle fixo ao meu ensaio é precisamente que non facía propostas, propostas concretas. Entón, puxenme a traballar en iso e hoxe traio 3 propostas, unha vinculada á ordenación do territorio, outra vinculada á práctica urbanística e outra vinculada, xa que estou como profesor de didáctica das ciencias sociais, ao mundo educativo, a cambiar un pouco a maneira que temos de aprender e ensinar ciencias sociais de cara a contrarrestar os efectos dese colapso. Para empezar, eu creo que a contextualizar a cuestión, cousas que xa sabedes, a despoboación tan brutal que estamos a vivir, sobre todo nas nosas aldeas, máis de 1000 aldeas nas que fica únicamente unha persoa, na última década os núcleos despoboados medraron un 40%, isto é un dato moi relevante. Galiza concentra 9 de cada 10 aldeas do conxunto do Estado español baleiras no ano 2021, diredes, tamén había 33.000 de inicio, non? Entonces, como que parece que o dato empeza a equilibrarse, non? Pero
a min a pregunta de entrada non é por que este vacío, non? Por que este baleiramento? Cales son as lóxicas, non? E eu, un pouco perversamente, creo que ese abandono, ao final, o que está detrás son as lóxicas do capital. Por que? Pois porque se non hai xente no rural, se non hai xente que protexe, se non hai ese primeiro cinturón de persoas nun ámbito social que protexan as nosas vilas e os nosos montes, quen queda para defender o territorio de eólicos, de megaminería, de infraestructuras non pensadas para a paisaxe, por tanto artificiosas, etcétera, etcétera, de incendios, non? Quen chama, quen toca a campana cando hai un incendio, non? Realmente hai esa lógica, insisto, perversa de abandonar ou de baleirar ese contexto territorial, non? Na miña intervención, xa digo, voume centrar sobre todo no punto 5, pero non me resisto previamente a falar de todas estas cousas, non? 3 cuestións previas, na lógica teórica do colapso territorial, 3 procesos e 3 patoloxías que me parecen condicionantes dese colapso, a solución espacial, que é o colapso, en termos como os presenta David Harvey, non? A solución espacial do capitalismo tardío, na súa, digamos, perspectiva, na miña, o colapso territorial, e tamén o colapso territorial como oportunidade con esas propostas alternativas. Teño que dicir que todo este traballo, pois, como todos, é un proceso de decantación no que influíron moitas persoas, autores recoñecidos, pero tamén non tan coñecidos. No meu caso, o traballo infatigable cun arquitecto, con Daniel González, durante moitos anos, pensando no territorio histórico do Camiño Portugués, pensando en plans xerais, pensando en plans sectoriais, pois pensando nesa morfoxénese do territorio de Javier García Bellido e demais, pois levaron a toda esta construcción teórica, non? A primeira das cuestións previas é que, efectivamente, construir un modelo territorial, para min, construir un país é, lóxicamente, un proxecto político que non pode perder a perspectiva espacial. Lamentablemente, na miña opinión, nos últimos 70 anos, isto foi inexistente. A visión espacial non estivo presente nos proxectos políticos que se despregaron dende as institucións públicas. Que quere dicir isto? Acaso non se fixeron infraestructuras? Acaso non se fixeron planeamento? Acaso? Sí, pero máis ben como unha política económica que como unha política territorial. É dicir, todo ese volumen gigantesco de proxectos serviron máis ben a acumulación de capital, de alguma maneira o incremento do que son os réditos, non? Desde unha perspectiva fundamentalmente economicista e historicista. E nesa cuestión previa eu quero deixar claro que se falamos aquí dun proxecto político que cambia as cousas, entón ten que incluir, por tanto, emancipador, igual que inclúe políticas sociais, igual que inclúe políticas económicas, pois ten que incluir tamén a visión espacial, nos termos que me referirei despois, non? Entendendo o territorio como un sistema. Isto non é novo. Hai autores que xa o teñen tratado e posto a visión espacial por riba das outras dúas, da social e da económica, da histórica e da económica, e foi relevante, pois, tanto nos anos 60, con ese libro de Yves Lacoste, La geografía, un arma para la guerra, na que se explica perfectamente como foi o despregue dos sistemas de información xeográfica, e a outro libro de Dorin Massey, A xeografía importa, non? E que foi unha chamada de atención nos anos 80 previo ao que foi despois ao urbanismo feminista e, de alguma maneira, a recuperación de moitos espazos dun xeito moito máis igualitario, non? A segunda cuestión é compartir con vos a miña visión do que é o territorio, non? E o territorio, por eso dicía que non as políticas públicas até o momento non incluían unha visión espacial, referíame a que o territorio sempre foi visto como un soporte, como un escenario no que despregar plans sectoriais, como un escenario suxeito pasivo
no que podíamos facer calquera cousa, a enxeñería humana, o enxeño humano, non a enxeñería, sino o enxeño humano, podía solucionar calquera diferenciación, calquera problema que existise dentro dos cánones dun modelo desarrollista que se acollía, na miseria, como chamou Beiras, non? A miseria da ciencia regional francesa, da ciencia económica regional francesa, non? Que estableceu, e a xeografía e moitas ciencias sociais, estableceu unha serie de dualidades que, lanzando, digamos, unha primeira cuestión de debate, non? E provocación, lanzaron para min unha das peores cousas que lle pasou a ordenación do territorio e a práctica urbanística nos últimos decenios, que son as dualidades, sobre todo urbano-rural. Facer competir dous espazos que evidentemente son diferentes, pero que para min teñen que verse dunha maneira consustancial, solidaria, en constante simbiose. Non pode haber cidades en campo e non pode haber campo sin cidade. Por eso digo que coñecer e clasificar as partes non implica enfrontalas. Podemos dicir que é rural, podemos dicir que é urbano, pero eso non quere dicir que o teñamos que enfrontar. Para min, insisto, sempre dende a miña óptica, non, o que se fixo foi enfrontar as partes, non? Cousa que non fixeron outros autores, falou Iago longo e tendido do mapa Fontán, pero Bouyer, por exemplo, tiña tamén moi claro, non? El analiza o país como un todo integrado. Non analiza, non fai, digamos, franxas urbanas que non conviven con espazos rurais que, ademais, mistúranse e é moi difícil marcar límites, sino que el, de alguma maneira, no que se fixa precisamente nas paisaxes, non? Independentemente de como estean ocupadas, con tecidos máis consolidados, máis compactos, ou con tecidos máis diseminados, como pode ser, pois, por exemplo, a urbanización difusa, non? En segundo lugar, unha cuestión fundamental, non? Perdón, en terceiro lugar, unha cuestión fundamental, non? A creenza de que o sistema ou a convicción de que o territorio debe ser entendido como un sistema. Se nós accedemos ao foto aérea do ano 56, é doado delimitar distintos eidos productivos, non? Para min e para outros autores da teoría xeral de sistemas, sobre todo ecólogos, poderíamos entender este eido productivo como unha especie de célula mononuclear, non? Formada por tres tipos de sistemas ou tres tipos de elementos. O sistema productivo, que é o propio eido, as parcelas que están cultivadas, que son o motor desta célula. Realmente son as que fan as funcións vitais desta célula, non? E, sin embargo, o sistema de asentamentos, aquí vedes a aldea, o casarío, xusto no medio, e o sistema viario é solidario dese sistema productivo. De tal maneira que o que se produce é un funcionamento simbiótico ou solidario, é dicir, non vemos ningún camiño cruzando o eido productivo, non vemos casas nos terreos máis fértiles. Digamos que a posición que ocupa o casarío ou os camiños, que son circunvalantes, non? Son circunvalacións, en ningún caso entorpecen a lectura do espazo, a lectura da paisaxe. Este é o sistema tradicional de Agras, o que estudia Bouyer, é dicir, porque se vos o entendemos así, o que procede do século XIX, do foro, do minifundio, etc., etc., é un sistema frágil, pero ao mesmo tempo moi complexo. E como medimos a complexidade? Polo número de funcións distintas que pode adquirir cada elemento. Por exemplo, unha parcela, durante un ano, pode estar un tempo a pasto, outro tempo a cultivo hortofrutícola, outro tempo, simplemente, deixando pasar os meses para volver a tomar nutrientes. O caserío é punto de espacio, é residencia, é almacenaxe, é festa, non? É, digamos, ágora. E os camiños non son só, digamos que, autovías de tránsito,
sino que son lugares donde nos paramos, donde somos capaces de observar, que somos capaces de acotar, non? Por tanto, xa digo, un sistema frágil, porque foi facilmente descomposto, pero ao mesmo tempo é moi complexo. É un sistema complexo. Entendendo así o territorio, a verdade é que é moito máis enriquecedor que como un escenario sobre o que desplegar políticas económicas ou sectoriais. De tal maneira que o que sucedeu é que aquí temos unha agra tamén, digamos, a concatenación de varios eidos produtivos, e o que sucedeu é esta transformación. A mesma agra en descomposición, dando lugar a un sistema moito máis complexo, perdón, moito máis contundente, é dicir, menos frágil, pero ao mesmo tempo menos complexo. Por qué? Porque aquí o que as funcións que cumple cada unidade, cada parcela, son moito menores. Son ou ben espazos residenciais exclusivos, a casa converteuse nun lugar super privado, e ademais os camiños, sobre todo estas parcelarias, estas rotondas e tal e cual, xa non son espazos de encontro, son simplemente carreiros para chegar máis rápido a todas partes, non? En canto aos tres procesos ou tres patoloxías, non? Empezo un pouco o relato nos anos 50, despois da Lei do Solo do ano 56, me parece relevante a primeira das ideas, non? Que deu lugar ao seguinte, non? Por primeira vez vais a ter en conta o valor de cambio das parcelas, a bancarización ex ante das plusvalías, é dicir, por primeira vez vas a poder hipotecar un solar, unha parcela, sin construir, simplemente porque o banco, a entidade bancaria, ve, digamos que é un negocio na edificación futura, cousa que antes non sucedía, non? Esa liberalización fai que no rural teñamos unha xeración de expectativas e o resultado pois é o que eu chamo o urbanismo ciclotímico e as edificacións autistas, non? Por simplificar, non me vou a parar moito, creo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, non? Se nós temos un núcleo rural galego, Cerceda, Ordes, un de Lugo, por exemplo, vamos a poñer Chantada, non? E atendemos as súas primeiras normas subsidiarias, non? Se nós elevásemos o número de altura que aparecen nesas normas subsidiarias, teríamos que ao longo da estrada teríamos unha serie de bloques de baixo máis 6, bloque máis 5, nas traseiras bloque máis 3, bloque máis 2, non? E logo, o que sería a idea de cidade-xardín, e todo isto, si collemos a normativa, a regulación de usos desas normas subsidiarias. O resultado é ese modelo distópico, non? No que non se chega a completar e que, por tanto, dá lugar á convivencia dun espacio artificial, unha especie de adaptación que pois se constata nesta realidade de edificacións autistas, medianeiras que viven de costas a un terreo abandonado, casas máis ou menos tradicionais ou kits, non, co seu invernadoiro convivindo con todos eses, digamos, volumes que aparecen nas traseiras ou estas edificacións, sin entrar no tema da reutilización de elementos, me parece máis interesante pois o bloque sin acabar, estas dúas volumes convivindo. Isto estamos moi afeitos a velo en moitas vilas e cidades do país, non? Provocado precisamente por esas expectativas e dos veciños que din que non acceden, digamos, a desenvolver o seu solo porque teñen un lucro, non? Teñen unha expectativa. O segundo proceso procedente de Naredo, non? De José Manuel Naredo, economista, un profesor que tira moito da teoría xeral de sistemas e fala do modelo de ocupación parasitaria, non? Se vemos este par de imaxes, pois o mellor é difícil saber cal é a célula e cal é a mancha da urbanización de Madrid, non? Cal é o melanoma e cal é a urbanización difusa, non?
son tan parecidas que hasta teñen rasgos e trazos moi similares e que son provocados precisamente por ese despregue das forzas do capital sobre o territorio, non entendido como escenario. Si apagamos un momento a luz para ver esta diapositiva, o que fixemos aquí foi coller un concello galego e ver o proceso edificatorio tomando o catastro do ano 56, que é coincidente coa foto aérea do voo americano, e despois collimos as datas dos novos planeamentos que se fixeron nese concello. Como vedes, no ano 56 vese irregular, pero temos o réxime de aldeas compactas, de núcleos perfectamente definidos, e, sin embargo, xa se empeza a ver, ollo, o que falaba o Bouillet, os carreteiros, non? As primeiras divisas procedentes da emigración e as primeiras construcións que aparecen en solares ou en parcelas fértis, agrarias, non? Pero que están a pé de estradas, non? A pé de camiños, non? Pero, bueno, máis ou menos se sigue co mesmo modelo de concentración dos núcleos, non? Xa no ano 86, primeiro planeamento, normas subsidiarias, non? O que vemos é unha protodiseminación, os comezos de un universo, non? De novas necesidades residenciais. Teño que dicir que estamos nunha coroa metropolitana, non? No ano 94 son as que están en azul, séguese con esa pretensión, e despois do cambio de século, no 2010, pois definitivamente o que temos é unha urbanización difusa, pero con un matiz. Esta urbanización difusa podemos dicir que é inducida. A que me refiro? As políticas que temos dentro das cidades, que foron restrictivas con respecto, en moitos casos, a creación de novos parques de vivendas, coa carestía que supuxo, pois, de alguma maneira, provocou que nos tivésemos que buscar novas formas de vida e de hábitats, non? Ben, a terceira das primeiras divisións pois é o modelo depredador do territorio, non? Ese proceso de desposesión do que fala David Harvey precisamente, e que el, de alguma maneira, di que cando un sistema cambia, digamos, de estructura, o que emerxe é un novo capital fixo. El fala de novo capital fixo para referirse a un novo modelo de territorio. No noso caso non houve un novo capital fixo, sino que o que houve foi un proceso de adaptación do que era ao réxime de agras, digamos, originario, a un modelo no que van a prevalecer a mobilidade, digamos, obrigada de base diaria, e ollo, porque esta é un mapa que fixen co profesor Xavier Vence para un estudio de necesidades empresariais. Son os vectores de mobilidade obrigada por cuestións de traballo diaria, de base diaria, e corresponden ao ano 2010. Si probablemente fixésemos o mesmo estudio, si financiásemos o mesmo estudio, estes vectores aumentarían bastante o seu alcance. A mobilidade laboral de base diaria pois nos daba cousas como que había entre 200 desplazamentos diarios entre Cangas e Burela. Eso trascende a idea de área funcional, a idea de área metropolitana, pero en realidad este mapa, de alguma maneira, está nos dando unha beta como letra grega, non? Mais ou menos aí, que, ou polo menos non sabíamos naquel momento, que probablemente co tempo fortaleceuse gracias aos corredores, non? O Gran Compostela, que logo veremos, pois aumentou xa de Arzúa a Ribeira sin ningún problema, non? Incluso collendo a Estrada e Lalín. Bueno, ou, por exemplo, o famoso mapa do espolio, o mapa crítico de Galiza do ano 2012, na que se cartografiaban todas as, digamos,
conflictos territoriais, e abaixo pois, simplemente puxen o listado que Beiras pois, tamén deseñou de todas as patoloxías de depredación que sufriu o país durante esa época e que permanecen, non? Incluso con virulencia, non? Con máis virulencia. En canto a teoría do colapso, e moi rapidamente, porque, insisto, quero pasar ás propostas, non? O colapso é un concepto que se emprega de xeito recente nas ciencias sociais, que ten unha serie de condicionamentos en Galiza, eu quedome con dous, sobre todo os dos primeiros. O colapso atopa na organización histórica do espazo en Galiza, ou no parcelario, pois un punto de parada. Non? De non ser por esa organización histórica, probablemente os resultados do colapso territorial terían sido moito máis desastrosos. E logo, a complexa construción antropolóxica e social do país. A raizame antropolóxica do país parou en boa medida os procesos de especulación, e iso é moito dicir, é a miña opinión. Por que? Porque precisamente as expectativas xeneradas sobre as parcelas que se lle poden xenerar a un propietario son paradas por o vínculo antropolóxico que cada persoa ten con esa parcela, con ese terruño. Non estamos tan dispostos a vender, non só por unha cuestión económica, sino por unha cuestión basicamente emocional. Unha cuestión emocional que se foi perdendo, non? Dicía que o colapso é un termo que é recente nos estudios sociais, procede da ecoloxía, da teoría xeral de sistemas, con Georgescu Rollén e, sobre todo, Margalef, os primeiros en utilizalo, pero eu valínme de un xeógrafo e un historiador para, digamos, definilo. Sobre todo, o que tendes en azul, unha sociedade colapsa cando amosa unha rápida e significativa perda dun nivel establecido de complexidade sociopolítico e territorial. Claro, eu cando lín isto, e despois de analizar todo o que vimos das patoloxías previas, dicía, o territorio de Galiza perdeu a complexidade sociopolítica e territorial. Obviamente, eu defendo que sí, e ademais dunha maneira moi brusca e moi rápida. En apenas 50 anos perdeu toda a complexidade do sistema de agras que se forxara dentro do século XII, polo menos, hasta o século XIX. Por tanto, e ollo, o colapso territorial, e é interesante que isto o podamos falar, non ten nada que ver coa sobredemanda de servizos dun colapso, por exemplo, financiero ou dun colapso asistencial ou sanitario. Colapsan as urxencias ou colapsa o tráfico porque hai sobredemanda en un momento determinado. Non. Isto é un estado do sistema, un momento, unha situación no que se atopa o sistema territorial. Con unha salvedade que é irreversible. Ou esa ten que ser unha das condicionamentos do colapso. Por facer un símil, o capitalismo non é unha doenza do sistema económico, igual que o colapso non é unha doenza do territorio, sino que é unha situación. Podemos construir a partir do colapso, pero é moi difícil revertir os procesos. Con todo, Carlos Taibo, politólogo, dinos o seguinte, que é o colapso, non? Un golpe moi forte, bueno, a traducción é miña porque está en castelán, non? Un golpe moi forte que muda moitas relacións, a irreversibilidade do proceso conseguinte, profundas alteracións no que se refire á satisfacción das necesidades básicas, enerxía, petróleo, etc., non? Reducción significativa do tamaño da poboación, cousa que salvo que, aínda que o último censo nos salvou o saldo migratorio, seguimos con unha taxa de natalidade do 5 por 1000 en Galicia. Unha perda de complexidade en todos os ámbitos, acompañada dunha crecente fragmentación, as infraestructuras e demais, e dun retroceso dos fluxos centralizadores. No que é o contexto galego. Se o vemos no contexto español é ao revés. Hai unha ampliación dos fluxos centralizadores. Non hai máis que ir á estación de tren de Ourense e ver os cartéis publicitarios para ver quen xoga ese fin de semana no Bernabéu en vez de no Couto. É dicir, os cartéis publicitarios da estación de Ourense son da Gran Vía, do Wizzing Center e do Bernabéu. Eso que quere dicir?
pois que a infraestructura ferroviaria está funcionando fundamentalmente de maneira centrípeta e non centrífuga, non? A desaparición das institucións previamente existentes, os sindicatos, as comunidades de montes, etc., etc. En fin, a quebra das ideoloxías legitimadoras e de moitos dos mecanismos de comunicación da orde antecesora, non? Bueno, sobre estas cuestións, eu tracei os trazos espaciais do colapso en Galiza que deberían, o que resta complexidade, non? Ao sistema. Agresións cara ao ambiente e ao patrimonio, vémolos a diario, demografía, concentración, despoboamento e avellentamento, esa perda brusca de humanización, a fragmentación do parcelario e a súa homoxenización. Si nos damos conta, o parcelario agrario a día de hoxe é un monocultivo, un forestal digamos, a imaxe e semellanza da finsa e dence, outro agrícola, fundamentalmente vitivinícola, e un último papel homoxenizador onde queda algo de forraxe, pois son ou pastos ou algo de forraxe de cereal para ensilar, non? É dicir, perdemos moitísima da superficie agraria útil en condicións heteroxéneas, non? Abandono e exterminio do mundo rural, xa falamos das aldeas e demais, a segregación e a xerarquización do territorio provocada por unhas infraestructuras moitas veces que non están pensadas para a natureza das relacións internas, só para esas relacións centrífugas, non? E fundamentalmente, e aquí xa teño discutido moito co meu director de tese, que estivo o martes con Rubén Lois, a crise do urbano, non? El con Daniel Pino sacaron o libro da Galicia Urbana, eu fixerelles unha recensión na que empezaba dicindo si de verdade existen cidades en Galiza, non? Si nos fixamos no concepto anglo-norteamericano, é posible trasladar ese imaginario ás nosas cidades. Bueno, empezábamos mal, non? Bueno, logo volveremos sobre isto, non? De todo isto, eu entendía que había unha perda de complexidade suficiente para chamarlle colapso. Bueno, esa é a tese do libro, non? E o que temos que discutir, non? Para min, sí, porque temos un territorio menos humanizado. E cando falo humanizado, non falo poboado. Menos humanizado. Con menos usos sociais sobre o espazo. Non? Camiño da despoboación, desa Iberia vaciada da que fala Taibo, non? E un territorio menos biodiverso, camiño de ser homoxéneo, non? E aquí abro un paréntese. Esa perda de biodiversidade moitas veces propónse, hai que replantar carballos, hai que replantar soutos de castiñeiros e tal. Eu teño dúbidas, outra provocación, non? Para o debate. Eu teño dúbidas, non? Por que? Porque no antropoceno, si aceptamos esas condicións, non? Todo o que foi a perda de biodiversidade non é só vegetal nin animal, sino que tamén ten que ver coa edafoloxía, o estado na que atopamos nos nosos solos. A perda de biodiversidade ten que ver co detritus, cos nutrientes, non? E co cambio climático. De tal maneira que especies que eran autóctonas hai 100 anos non sei se van a funcionar en todas partes de Galiza no momento actual. Non só non únicamente porque o mellor as especies non son capaces de sobrevivir, sino porque as condicións de sustrato e climáticas mudaron. Entón, o mellor hai que repoboar con Quercus robur nalgúnas zonas e o mellor buscar outro tipo de Quercus ou outro tipo de vegetación arbórea para outras zonas. En todo caso, eu o que defendo é a libre regulación do territorio, é dicir, darlle unha pausa, non? Antes de poñerse a repoboar. Ademais, eu creo que nas condicións nas que estamos, algún tipo de solución, pois para min era irreversible daquela e insustentable, e isto é o que máis debate conmigo, o que máis ten debatido conmigo nestes últimos 5 anos, dende a publicación do libro, non? Seguir defendendo esa situación, non?
Bueno, un esquema moi longo, non? Simplemente vou no pasar. Básicamente, se tivésemos tempo, o explicaba, porque isto é, digamos, a lógica da construcción teórica do colapso territorial, non? A ausencia da creación dun capital de espacial fixo provocado por o despregue da lógica de mercado sobre un territorio que valoraba o valor de uso a outro que valora o valor de cambio, é dicir, os procesos especulativos, unido a distintos procesos e fenómenos e a unha xestión errática, non? A judicialización da práctica planificadora, o papel das empresas e da propiedade privada, en fin, todo isto daba lugar a esa perda de complexidade que se podía ver a través da perda de biodiversidade e unha menor humanización, por tanto, o colapso territorial do sistema. Non? Ben, xa para rematar esta parte, vou a pasar moi rápido, outra vez, non? Os resultados. A cuestión demográfica, concentración e avellentamento, aquí temos a poboación das cidades galegas, a residente vinculada, naquel momento perdían poboación todas as cidades, non? O desequilibrio territorial, evidente, a cuestión da moderada potencia económica das cidades, non? Con un sector terciario que casi o devoraba todo, non? Fixádevos que o cumio das barras é precisamente o sector agrícola e a pesca, non? Casi nada. A cuestión da mobilidade, a congestión cara a un sistema no que vivimos do petróleo, non? Coas esas áreas funcionais. E, finalmente, a homoxenización do deseño urbano. Se eu poño estas 4 imaxes e vos pregunto cal é Xixón, cal é Coruña, cal é San Sebastián e cal é Santander, o mellor sodes arquitectos e arquitectas a maioría, seguramente o descubrides, pero as similitudes son brutais, non? Na homoxenización deste tipo de espazos, non? E, finalmente, é algo que a mí me producía, digamos, bastante dor, que era as patoloxías sociais e culturais, cunha gráfica na que vemos a perda de galegofalantes no ámbito urbano, no ámbito das cidades. Isto é precisamente este listado de 6 ideas, é o que máis discutía con Rubén. Bueno, o colapso como oportunidade, vou a pasar a seguinte, que eu creo que é a máis para pasar as propostas, porque creo que me estou xa pasando de tempo. Basicamente, é un proceso de emancipación espacial. O colapso pode abrir esa marcha. Que é a emancipación espacial? Pois a construción de novos vínculos emocionais e simbólicos cos lugares. A reinvención do lugar, o que ven aquí posto. En que me baso? Hoxe en día somos máis xeográficos que nunca, temos vidas máis espaciais que nunca porque movémonos moi rápido polo territorio. Pero non sabemos se estamos pasando polo val do Ulla, se pasamos por o alto do Dozón, non. Eso perdeuse. Convertímonos en seres non cognoscentes e hai que recuperar esa consciencia do territorio, non? Que non é só unha consciencia de coñecemento, sino tamén de exercer a soberanía sobre o territorio, do ben común, de entender que o territorio ten os seus dereitos a marxe dos humanos, non? Bueno, e por aí viña a idea dun novo ciclo civilizatorio que podíamos abrir a partir desa, digamos, desfeita que para min era o colapso territorial. En canto ás propostas, bueno, as propostas. Partimos dunha base, que é esta base orográfica na que sempre se fixo unha lectura do desenvolvemento do país e da ordenación do territorio de maneira vertical. Por que? Porque realmente víamos que había unha canle atlántica, fixadevos que chamelle canle. Por que? Porque un canle discurre moi ben os fluidos. Non chamei, podía chamar corredor, non? Tamén para, de alguma maneira, pretender, a min, realmente, se o vemos dentro do punto de vista orográfico, pois, evidentemente, a fosa Padrón Tui e toda a fosa tectónica daba pé a ese corredor, non? E, sin embargo, había un imaginario, que é o imaginario das barreiras interiores. Era moi difícil entender o país en horizontal.
era realmente difícil. De feito, sempre os meus avós, os meus pais, para ir a Madrid, o que máis tarda é cruzar as montañas, non? Pouco a pouco fomoslo solucionando, moi custosamente, e xa vemos como están algúns viaductos, non? Calquera se atreve. En fin, hai esa barreira que estaba provocada por esas barreras interiores. Ademais, tiñamos unha cuestión que xa comentei dos binomios de economía política regional de enfrontar os territorios, de enfrentar o interior co Atlántico, o norte co sur, as montañas orientais coas montañas do dorsal central, etc. Era sempre partillar e chegouse ao extremo da partillaxe con a idea de pensar que sumando 313, que son os concellos, eso era igual a un país. Pois non. A suma de 313 non é igual a un país, é un reino de taifas. Non? A ordenación do territorio durante moitísimos anos descansou nesta idea. Foron a clasificación xurídica do solo a que estableceu esas pautas de alguma maneira da lógica territorial. Non? Ademais, contábamos con pouquiños medios e sen recursos, sino que o que valían eran os votos. Nunha lógica electoralista, non? Ti vai facendo que logo xa, dando lugar a un certo inframunicipalismo, sen ausencia de participación cidadá, documentos do pasado, con falta de calidade e rigor, cartografías, en fin, seguramente algunhas tendes visto. E unha práctica urbanística pois que realmente era moi difícil, non? Eu recordo a Gallego Jorreto dicindo como é posible que un anteproxecto, un proxecto dun Palacio de Congresos se financie con 1.200.000 euros e un plan xeral con 150.000. Realmente a práctica urbanista era difícil de facer. Como facer así un catálogo? Como facer así un estudio pormenorizado de medio rural, non? Bueno, aquí é onde me vou a mollar, vale? Unha nova ordenación do territorio, unha nova maneira de pensar o territorio que supera as directrices de ordenación do territorio actuais que probablemente hai que revisar. Non? Partimos, ou para min os criterios xerais é ter en conta os novos fluxos ampliados de mobilidade, xa non só por traballo. Agora, hai unha ferramenta moi potente que son os datos que nos ofrece Orange, Vodafone e Movistar de mobilidade dos nosos móviles. E estamos vendo que hai unha mobilidade asociada ao ocio que é tan profunda como a mobilidade asociada ao traballo. Pero a outras horas. Os fins de semana, a partir das 7 da tarde, etc. etc. Pero digamos que a cuestión que fai casi iguais a mobilidade de traballo e a mobilidade de ocio é que os itinerarios son coincidentes, é dicir, son igual de longos. Xente que vai de Ourense a Vigo todos os días, de Vigo a Coruña todos os días. É dicir, en realidade empezamos a ver movementos circulares, non? O que menos se ve, evidentemente, entre Lugo e Ourense, non? E en diagonal, non? Cousa que antes se centraban basicamente en ámbitos metropolitanos, en áreas urbanas, non? Cos seus cinturóns e demais, pero agora empezamos a ver que a xente xa non aforra en kilómetros, nin en tempo, non? Sino que están dispostos a ir pois un fin de semana, eu que sei, pois de Lugo a Fisterra a pasar o día, non? E iso é a nova sociedade do consumo e unha maneira moi distinta de entender o territorio. A segunda cuestión do criterio xeral, entender a poboación de feito. Eu creo que é bastante antigo ter o criterio da poboación de dereito como un indicador relevante, por exemplo, para xenerar bolsas de solo urbanizable. Por que o digo? Porque non somos 2.700.000 e probablemente caendo, pero en Galiza no mes de agosto hai 5 millóns de persoas. Un cálculo un pouco exagerado. Entre turistas, viaxeiros, camiñantes, exploradores e demais, coa cantidade de cada vez maior de transatlánticos que chegan, etc., etc., como damos servizo para iso? Como pensamos o país para esa realidade estacional e esa realidade que soborda moi por encima a poboación dun país avellentado e con grandes bolsas despoboadas, non? O territorio como un sistema aberto e de alguma maneira entendendo ou pensando o país
en horizontal. Esta é a primeira das propostas. A partir de tres ámbitos sinérxicos de ordenación, con zonas, lóxicamente, de transición, e, como vedes, pinteino en líneas discontinuas, porque é un sistema aberto. A enerxía do sistema non queda dentro, sino que, de alguma maneira, é transferida. Isto non ten nada que ver cos límites municipais nin cos límites provinciais. De feito, moitísima xente da Estrada ou de Lalín ten máis como referencia Santiago que Pontevedra ou Ourense. Eso xa, digamos que se veu para arriba. E, finalmente, espazos multifuncionais con máis complexidade e moitos máis lugares construídos. Lugares, en canto, insisto, vínculos emocionais. Dando lugar, por tanto, a un primeiro ámbito de pensamento do territorio, que son eses ámbitos sinérxicos de ordenación. Un segundo sería o que eu chamei 7 contornas de corresponsabilidade, atendendo, digamos, as propias dinámicas. Lugo é moi sinxelo, porque son Lugo Norte ou Mariña, Lugo Centro e Lugo Sur. Aí tiven ou teño a dúbida do que pasa co ámbito do Sil, ese ámbito que vai de Valdeorras a Monforte. Se cadra, aí hai unha contorna de corresponsabilidade propia, porque, ademais, a ourensanía é unha cousa e Valdeorras é outra. E, claro, metelos todo dentro igual dá lugar a un conflicto. Pero fixadevos o Gran Compostela. Este, para min, é o caso máis evidente de ampliación das redes territoriais. Compostela, que nos anos 90 e 2000 apenas era unha conurbación que incluía o Milladoiro, Ames, agora, coas novas infraestructuras e o peche de moitos hospitais comarcais e de moitos servizos públicos, fixo que a xente de Melide e Arzúa, que antes tiña unha comarca propia, que xeneraban unha propia centralidade, agora están, cando rematen a autovía vai ser brutal, de Ribeira a Melide, xenerando un Gran Compostela que aposta metín a Vilagarcía, Vilagarcía e todo o que é o norte da provincia de Ourense, que cada vez máis mira cara esa capital, ese centro. E, por suposto, a rexión metropolitana de Vigo, que podíamola facer moita máis grande, pero, para non satisfacer o ego do alcalde, pois deixámolo así. Son, como digo, compartimentacións teóricas para pensar. Non é unha proposta definitiva, pero xa que unha das críticas ao colapso foi que non había propostas concretas, pois aquí van. E o último, o que eu chamei a rede de fluxos solidarios, con dous grandes epicentros, digamos, uns núcleos secundarios, pero principais, e, en terceiro lugar, vense moi mal, digamos, as cabeceiras comarcais. Aquí volvemos a ver a beta, A beta, esta letra grega, vese aí máis ou menos, aí coa Costa da Morte e demais. Un plantexamento holístico, integrador, baixo o meu punto de vista, co que gañamos complexidade e gañamos unha visión non de taifas, sino de grandes ámbitos principais, cousa que xa fai a ordenación do territorio en Portugal dende hai moitos anos, entendelo así. É dicir, é curioso que os plans de ordenación do territorio en Portugal son horizontais, van da costa ao interior, e en Galiza fixemos un eixo atlántico. E, ollo, en algunha proposta política, pois séguese querendo fortalecer o eixo con o Porto. E non vou ser eu que diga que eso está mal. Pero paréceme que se non o complementamos con outro eixo interior, vamos a seguir nas mesmas, con este proceso. A segunda proposta sobre a práctica urbanística. Rapidamente, é unha proposta imaginada de como penso que poderíamos solucionar un conflicto que afecta a 7 concellos con un planeamento desfasado e que, ademais, nunha comarca como o Salnés, que teñen que acometer a redacción das súas novas figuras. Claro, isto é custosísimo. Estamos falando, máis ou menos,
de 1.400.000 euros se valoramos cada plan xeral en 200.000, o cal xa é unha miseria para estes concellos, sobre todo o Sanxenxo. Bueno, como propoño eu cambiar a práctica urbanística? Bueno, evidentemente con un plan territorial integrado, no que exista un liderazgo das delegacións territoriais por parte do Goberno Central en apoio con empresas e subsidiariamente os propios concellos. Este organismo e non os concellos realizan a diagnose apoiada nunha participación cidadá ex ante promovida polos concellos. Os concellos son os que teñen que recabar os primeiros datos de participación cidadá para accederlos á Xunta. Este primeiro documento encargaríase, bueno, evidentemente, a cartografía e os microdatos fora do pliego de condicións. É dicir, é realmente sangrante que un plan xeral teña que financiar o coste de 70.000 ou 80.000 euros de levantar unha cartografía nova. Para iso temos o Instituto de Estudos do Territorio e para iso temos a capacidade de facer cartografías a día de hoxe de outras maneiras. Diagnose, por tanto, a ver, aí está. Este documento, é dicir, desde arriba, faría unha estrutura orgánica do territorio cos sistemas xerais, incluindo a clasificación do solo e os solos núcleos rurales. É dicir, perdemos un montón de tempo os equipos, ou perdíamos daquela, en seguir as normas, aquelas novas, que fixeran de como definir os núcleos rurais, os comuns, os tradicionais, etc. Creo que é un traballo que se pode facer antes. O estudo económico e un plan xeral de patrimonio que debía ser fora tamén do contrato e, por tanto, unha prospección extensiva do propio ámbito. Un segundo proceso de participación cidadá a posteriori, cando se entrega a todos. Claro, o facelo a propia Xunta, aí perdes o proceso de aprobación inicial, que normalmente para moitísimo ese procedimento. E que farían os concellos? Pois os concellos terían moitísima manga ou moitísima máis, digamos, responsabilidade e tempo para facer a ordenación pormenorizada, os usos de cada un dos seus concellos, as ordenanzas de solo urbano, os ámbitos de solo urbanizable, eu creo que tamén, é dicir, polo menos os programados e prever posibles plans parciais e definir os sistemas locais. Fixadevos que antes o Concello facía todo isto 313 veces, moitas veces documentos repetidos, con moitos datos erráticos. Claro, se ti eres un concello que formas parte deste plan territorial integrado e queres renovar o teu, isto está feito, se ti queres renovar a túa ordenación pormenorizada, tes todo este traballo feito. Eso non quere dicir que ti non podas influir ou cambiar algo disto, Isto está aberto a modificacións puntuais, lóxicamente, pero é unha forma, eu penso, máis acaída ao que son as lóxicas territoriais e non tan pensadas nas lóxicas urbanísticas dos concellos. E unha segunda prospección intensiva, cando se produzan novas obras, pois haberá que ir alimentando o plan xeral do patrimonio do plan territorial integrado. Bueno, isto daría novas beneficios, baixo o meu punto de vista, máis coherencia territorial propiciada por un traballo a escala, reducir a competencia e practicar a cooperación entre concellos, para as persoas un planeamento e non para o ladrillo e o asfalto, planificación en función das necesidades non de intereses de parte, en fin, freo as ocorrencias e as tentacións, porque ven de arriba unha estrutura orgánica do territorio vinculante, non como agora, que temos unhas directrices de ordenación do territorio, que son basicamente consultivas. Aumentaría para min a complexidade e a potencia dos solos atendendo os seus usos e unha visión a máis longo prazo na procura dun modelo, cousa que é o que estamos perseguindo. E a terceira das miñas propostas, pois ten que ver coa educación, coa maneira que ensinamos ciencias sociais, xeografía e historia na escola. O obxectivo deste cambio é que a emancipación espacial conseguese a través dunha poboación máis consciente, máis conocente dos seus procesos territoriais e máis sensível coas súas patoloxías. Até o de agora, o ensino da xeografía
aplicada dunha maneira moi xeralista, ahora veremos a diferencia, non? Non conseguiu ese proceso de adquirir unha poboación máis crítica, máis consciente dos seus procesos territoriais. Non o conseguiu, non? Ofrecemos, entón, a través desa nova didáctica das ciencias sociais, mecanismos de educación, emocional, para co territorio, co objetivo de construir novos vínculos cos lugares. Esta é a clave, non? Ti podes construir un vínculo con un ámbito concreto, emocional, pero despois eres capaz de extrapolalo a outros centros de ámbitos territoriais, non? Para min o imprescindible sería a seguinte pregunta que vos lanzo. Que 20 procesos debería estudar e saber resolver un rapaz que estudia a ESO en Galicia, non? Que 20 procesos? Ahora veremos algún. Que 20 obxetos debería recoñecer para aprender os momentos máis, digamos, importantes da historia do país? Por exemplo, a primeira moeda do reino suevo, non? Que é algo que non existe nos libros de texto. Que 20 lugares debería saber interpretar, cos que debería chegar a construir eses vínculos cos lugares en 4 anos, E que 20 paisaxes, aquí reivindico o proxecto Terra da vosa casa e o Pagus, non? Que 20 paisaxes debería saber ler coas súas dinámicas. Acabamos de ver a Iago cos paisaxes de Otero Pedrallo e demais, non? Bueno, pois, que 20? De tal maneira que cambiamos por completo a forma de ensinar xeografía. É dicir, procesos. Por que desborda? Tema 3, imaginade, dun libro, non? En vez de dicir, as rexións climáticas da Península Ibérica, rexión eurosiberiana, rexión continental, rexión mediterránea, e estudiamos desde arriba, en xeral. Non. Preguntámoslle, proceso, por que desborda o río da Vila? E a través dunha investigación, os propios alumnos teñen que chegar a que estamos na rexión eurosiberiana do clima, non? Pero é distinto o proceso educativo. Non é de arriba a baixo, sino que é de abaixo a arriba, resolvendo un problema, un proceso, digamos, aplicado. Por que arde o monte no verán? Tema 4. En vez de explicar, pois o mellor, as condicións, o bosque, ou as condicións climáticas, etc. etc. Por que houve unha marea de pellets no litoral galego? Claro, isto é un traballo a escala, porque igual que temos que decir que a costa galega ten 3.000 kilómetros e que ten unha erosión diferencial, etc., etc., tamén temos que falar do comercio internacional. É un traballo brutal, non? Bueno, estes serían exemplos de procesos e esta a maneira de traballalo, non? Non me vou a parar moito. E, por exemplo, os obxetos. Imaginade que queremos estudiar a economía de entreguerras como detonante político e social do crack do 29. Un tema brillante cando eres adulto. Cando tes 13 anos, en fin. E que pasa se empezamos a clase falando do patinete eléctrico? O obxeto. O obxeto chama a atención, é motivante, igual que o proceso que víamos antes. É moito máis... Por que podemos comer berenxenas todo o ano? Agricultura de mercado, etc., etc., non? Van a ter que chegar a esas respostas. Pois, se eu chego a clase en patinete e digo, bueno, sabedes que houve unha señora que xa inventou o patinete en 1915? Isto chamalles a atención. Van a entrar aquí e, ademais, van a vinculalo coa actualidade. Outro exemplo, unha botella de aceite. Tomamos aceite e hoxe está carísimo, non? Aceite de oliva. Isto nos pode levar a poder estudar as civilizacións antigas, en este caso Grecia, Roma, etc., etc., e vinculalo con un proceso, digamos, da actualidade de debate e para poder resolver problemas, que é do que se trata, non? Do que se trata é de crear unha nova lógica de pensamento territorial, de pensamento social, que teña en conta a lectura espacial, non? E, por tanto, os procesos, os obxetos, os lugares e as paisaxes. Todavía estou traballando en esta proposta. É así. Bueno, estas eran as miñas propostas. Esta era un pouco a miña intervención, non sei como foi de tempo, nin se foi, en fin, moi levadeira ou non, pero é basicamente o que quería dicirvos e compartir con vosco.
vos convido aquí na sala por se queredes facer... Ui, son eu. É a vida, non? Alguna pregunta, algún comentario a Xosé, se queredes? Eu quería comentar que me parece moi Ai, interesante. Patricia, tes que empregar o... Vale, perdón. Lo de un plan territorial integrado de X concellos por zonas me parece fantástico. Y ahora esos 7 concellos y esos 7 alcaldes, como, hola, os juntáis todos y tal. ¿Cómo ves? Porque no, en serio que me parece una idea buenísima, pero ¿cómo se hace eso? Claro, é o que da cuestión, non? É o que falábamos aquí da lógica, bueno, isto vai un pouco lento, da lógica electoral, non? Cando o que prima é a lógica electoral. Eu creo que aquí hai unha lei, que é a lei 795 de ordenación do territorio, que de alguma maneira está sin desenvolver. Entón, esa lei, e aquí temos un xuiz, se é de obrigado cumprimento, e digamos, un ente maior competencial, como pode ser a Xunta, deseña un ámbito, os concellos entendo que, home, poden revolverse, pero en realidade eu creo que se é ben explicado, todo está engañando. E obviamente eu creo que hai que tirar deses resortes, non? De decir, temos unha legislación vixente, probablemente hai que modificar esa lei para integrar eso e, sobre todo, velo dentro da idea que eu antes expuxen das contornas de corresponsabilidade. E, ademais, eu creo que os alcaldes os gobernos locais, podense rebotar, claro, si lle tocas a competencia da ordenación pormenorizada, os usos, a edificabilidade, é dicir, o que é o pago de tasas, non? Pero isto pode non ver como que lle quitas algo de traballo e de problemas. O exemplo está en que non se negan moitas veces a mancomunar servizos, por exemplo, recollida de lixo, etcétera, etcétera, non? Entón, o que lle estamos ofrecendo precisamente é iso, mancomunar todo o que no planeamento non ten un valor engadido. O valor engadido está ali, eso non é o que estamos quitando. Só vamos a avisar, efectivamente, pero non o estamos quitando, non? Isto que lle quitamos realmente é un peso moi técnico que se pode facer mellor desde arriba que desde abaixo para evitar, pois que, por exemplo, vou dicir unha cuestión inventada, o linde do Concello de Meis teña un solo industrial e o linde con Meaño pois é un solo rústico de protección paisaxística. Eso vese moito mellor nunha lógica, aínda que teñen que ter en conta un con outro, non? Pero realmente eu creo que a baza é, por un lado, aplicar unha normativa de ordenación do territorio vinculante e supramunicipal que hai que acatar, non? E, sobre todo, convencelos de que eles non están perdendo as competencias, digamos, máis lucrativas, non? Evidentemente, o único que lles molesta, eu creo, é o tema dos sistemas xerais. É dicir, que de alguma maneira lles digan por onde vai a ir a autovía, o ferrocarril, etcétera, etcétera. Pero se é unha capa preestablecida, publicada, con participación cidadá, na que ti podes participar e demais, ti a parte lucrativa non ya estás restando. Pero hai que facelo ben. Cando se fixo, e estivo onte aquí Borovio, non vou decir moito, non? Simplemente tivo moitos problemas dese tipo, claro. O problema eu creo que ten que ver ca... Perdona. O problema eu creo que ten que ver máis ca cultura da cooperación que non existe a nivel político e se traslada á aplicación da propia normativa. Eso xa existe realmente. E xa se inventou. O que pasa é que non se aplica. E non se aplica ni siquiera desde as instancias superiores, que neste caso sería a Xunta de Galicia, que é a que tería a levar a iniciativa de implementar ese tipo de plans territoriais integrados non só na zona do Salnés, sino noutras zonas, noutras realidades tan complexas como esa. O que pasa é que, se desde o punto de vista político
a nivel máis alto, non hai interese en fomentar esa cooperación, olvídate. E isto o comento complementando con unha carencia que lle vin a última proposta da educación, que ti creo que estabas centrando na educación obrigatoria, ou estendería para poder acceder a un posto de libre elección a nivel político. Me dice, tú queres ser alcalde? Pois entonces tens que educarte algo nesto, amiguiño. O sea, non vale con decir, eu vou ser alcalde, non. Tens que saber, joder, que hai estas cousas e que tens que procurar precisamente ter unha visión muitísimo máis amplia que a do simple concello. Está claro. Bueno, isto é así en plan bruto, pero... Sí. Vamos a ver, yo fui tomando notas, yo como me leí tu libro hace tiempo, pues tuve tiempo de reflexionar sobre algunas cosas. Y fui tomando notas ahora a medida que ibas hablando. Hablabas de cosas muy puntuales, algunas otras menos puntuales. Hablabas de edificios autistas, cuando veíamos edificios... Bueno, ser autista debe ser un problema, creo, ¿no? Pero es más que autista, son edificios insolidarios, que desprecian el entorno y a los vecinos y el territorio en un sentido más amplio. Teño que pedir disculpas porque entreguei o termo autista de maneira pexorativa e non era a miña intención no sentido de dicir que son edificios que carecen precisamente de algunhas capacidades, non? Dun edificio. Bueno, que no te corrijo la expresión, pero es que además son insolidarios, que a mí me parece más grave. Hablabas en un momento dado del derecho al territorio. Bueno, eso es la extensión del concepto del derecho a la ciudad de Henri Lefebvre a otra escala. Me parece correcto. Claro. Hablabas de los efectos que produce las vías de comunicaciones nacionales, que producen un efecto centrífugo, es decir, la gente se marcha de Galicia a Madrid a ver un partido de fútbol o visto lo que sea. desde Madrid, centrípeto. Claro, sí, no, pero desde aquí, estamos viéndolo desde aquí. Es un efecto, y eso me plantea una duda que se la consulté el otro día fuera de las cámaras a Nardiz. ¿Se tomaron decisiones equivocadas cuando Galicia comenzó su graduadura como Estado autonómico replicando exactamente el sistema radial del franquismo? Yo creo que sí. O sea, se han replicado donde había carreteras nacionales del Plan Redia, se han puesto autovías, autopistas, ferrocarriles de alta velocidad, replicando la misma estructura, cuando España no es un país centralizado ya en absoluto. O sea, no tiene nada que ver. Y sin embargo, se produjo eso. ¿Y a quién beneficia esencialmente? Yo creo que beneficia al centro de Madrid. No hay más que ver la evolución demográfica a Madrid. O sea, mucho más beneficio para Madrid, que estarán encantados, que para Galicia, que va perdiendo población. Hablabas de una estructura de ordenación del territorio horizontal, en contraposición a la que hay ahora, que es más o menos vertical. Claro, pero es que el territorio no es una página en blanco, amigo. O sea, lo que hay es lo que hay. Una ciudad no se improvisa. Si Vigo tiene 300.000 habitantes, Coruña 280, aunque le gustaría tener más, y Lugo 100 y Orense otros 100, eso es lo que hay. Y los flujos que hay y la relación económica y social que hay entre un sitio y otro, eso no se puede sustituir. Si se pudiera efectivamente pasar una goma de borrar al mapa de Galicia, yo lo primero que haría es borrar los municipios. La primera cuestión, que no lo has ni planteado ahí. Mira, nosotros tenemos un debate político con representantes de los tres partidos, digamos, que han construido la Galicia autonómica, y preparamos algunas preguntas, Carmen, que está por allí, y yo. Y la primera pregunta para los tres partidos políticos es: ¿qué van a hacer ustedes con el mapa municipal y provincial? ¿Les parece que son aceptables las diputaciones y los ayuntamientos que proceden de hace aproximadamente 150 años? En unos tiempos en donde la movilidad te permite en un día dar la vuelta entera en Galicia. Y cuando se hizo ese mapa municipal, un día es lo que le llevaba a un vecino en llegar al ayuntamiento para resolver un trámite. No tiene coherencia. Hay ayuntamientos que tienen 120 habitantes, en la Guira de Muñiz, unos cuantos que tienen menos de 1000. Es inviable desde el punto de vista administrativo y antieconómico, es decir, no es sostenible económicamente. ¿Por qué no se plantea, digamos, dentro de las posibilidades que hay, una red más reticular, más que plantear horizontal en contraposición con la vertical,
Bueno, pues lo que ha hecho está hecho, ¿no? A lo mejor admite que haya nuevas infraestructuras de comunicación que tiendan a asimilarse más a lo que es la estructura real del país. Holanda tiene una estructura claramente reticular, no es centralizada, no hay un punto. En Madrid hay un punto que atrae todo. Claro, y hay que no tener en cuenta, digamos, que Madrid surge exactamente igual que surge Brasilia. Es una decisión política de poner la capital de España en un sitio que durante décadas anduvo itinerante, ¿no? Es una decisión absolutamente política. Si aquí cuando se inicia todo el proceso democrático se hubiera hecho caso a lo que decía un alcalde de La Coruña, lo digo con toda la intención, un alcalde de La Coruña que decía que la capital de Galicia tenía que estar en La Coruña, pues evidentemente el sistema territorial habría cambiado. Y entonces las carreteras, en vez de pasar por Santiago todos, pasarían por La Coruña, lo cual le gustaría mucho al señor alcalde. Otra cuestión, Galicia no es una isla. Y yo creo que aquí somos víctimas de la propia representación gráfica que cogemos y vemos las directrices de ordenación del territorio y hay 40 mapas de Galicia. Galicia no es una isla, no es Mallorca ni Formentera. Galicia está completamente conectada con Asturias, con León y con Zamora y con Portugal. No se pueden cortar esos hilos y hay que hacer una ordenación congruente y coherente y coordinada con nuestro entorno. Tengo más cosas, pero por no monopolizar el asunto. Está ben, moitas gracias. Creo que hai outra palabra por aí. Bueno, eu creo que tiña pensado falar sobre a cuestión da ordenación que plantexabas aí. Estou completamente de acordo contigo, como estou moi de acordo con Alberto, que eso se pode levar a cabo se hai vontade política de levarlo a cabo. O sea, é así como se levaron a cabo outras cousas. Iso habería que ampliarlo, evidentemente, non solamente a ordenación, sino, pois, por exemplo, unha cousa tan básica como a prestación de servicios. Pero quero incidir, porque igual polo tipo de foro que hai aquí, pasa un pouco máis desapercibido, pero me parece importantísimo que dixeches na parte final a cuestión da educación. Eu creo que iso é central, porque además aí está o futuro. E eu me din conta da importancia desto no momento en que fun nai de dous rapaces que están escolarizados en un concello rural da provincia de Lugo. Nesas preguntas que poñías aí, se me faz o favor... Sí. Rápido, porque co isto das animacións... Xa. Tú plantexabas aí esas preguntas que eu creo que podería máis ou menos situalas nos libros que tuveron os meus fillos. E te podería decir a cantas poderían resolver. Cero. O coñecemento do seu entorno inmediato, e non é culpa dos profesores que o sabía con moita boa vontade, é culpa do currículum. O coñecemento do seu entorno consistiu en pintar en colores un mapa de parroquias. Lémbrome, porque ademais o teño grabado o día que veu a miña filla a preguntarme co libro de xeografía e historia na man: mamá, que é unha matogueira? E dixenlle, pero tú es tonta. Como que é unha matogueira? Dice, as matogueiras é o que está aquí a carón da casa e tal. Dice, non. Eso non é unha matogueira. Os toxos, as xeistas. Fun a ver o libro e sabes cal era a ilustración? Unha jara. Claro, é que como vamos a conseguir esa vinculación co local, como vamos a conseguir ese coñecemento do territorio se somos nos co propio sistema educativo o que está digamos que separando os nosos nenos e nenas desos espacios. É que realmente eso é difícil de conseguir por moita vontade que teñas na casa. Sí. Pois moitas gracias. Eu precisamente viña aquí a isto, non? A debatir e a aprender. Efectivamente, sin vontade política moi difícil de levar a cabo nada, non? Eu poñía antes o mapa porque o mapa este que trouxen, porque, vamos a ver, efectivamente, o que hai é o que hai, estou de acordo, pero o que hai é froito do colapso. E se non cambiamos as maneiras de pensar, se non cambiamos as ferramentas coas que trasladamos o territorio, o sea, coas que intentamos imaginar o territorio, seguiremos na lógica anterior, que é esta. É esta. Por eso, eu falaba de horizontal. E falaba de horizontal con certa tensión tamén política, non? Como as relacións horizontais entre iguais, non? E fíxate unha cousa, Antonio, que me parece moi interesante, non?
Eu puxen os círculos da horizontalidade en liñas discontinuas, entendendo como un sistema aberto. Evidentemente, eu aquí non estou pechando o círculo as relacións con Asturias, con León, con Zamora, etc., etc., nin con Portugal. Eu entendo perfectamente que no ámbito fronteirizo un rapaz que vive en Berín ten as mesmas lógicas territoriais que un outro que vive en Chaves. Non culturais, o de Berín é do Real Madrid e o de Chaves é do Porto ou do Sporting de Lisboa, non? E escoitan, ven teles distintas, etc., etc., aínda que están a 10 kilómetros. E manifestamente puxo un mapa que non ten concellos, que non ten un mapa municipal. Por que? Porque precisamente estes ámbitos trascenden a lógica municipal e a lógica provincial. Estou incluindo dentro tanto dos ámbitos sinérxicos como das contornas de corresponsabilidade non límites municipais, ni moito menos provinciais, porque xa sabemos que ao final é unha das cousas máis artificiosas a provincia, non, da relación territorial en Galicia, non? E manifestamente puxen núcleos importantes dentro de conurbacións que para nada corresponden, non? Evidentemente é unha proposta aberta, inicial e para reflexionar, pero sí que me parece que necesitamos instrumentacións novas en ordenación do territorio. E as instrumentacións que temos agora mesmo, que son as directrices de ordenación do territorio, ese mapa pois volve a verticalidade, insisto, como algo gráfico e estético, non? Pero o tráxico da verticalidade é o desequilibrio territorial litoral interior. Esa é a despoboación que estamos vendo por aquí e todos os trazos do colapso que vimos anteriormente. Entonces, si realmente queremos ter, non sei, un debate, a miña proposta é non teñen por que ser estes, nin moito menos, pero sí que temos que empezar a imaginar outras maneiras de pensar o territorio. E, en ese sentido, totalmente de acordo. É dicir, desde a educación infantil a educación ao bacharelato, nin saídas de campo, paisaxes simbólicas afastadas, saberes generalistas desde arriba, erros procedentes das editoriais, dos mundos editoriais, a consideración da xeografía como irmá pequena das ciencias sociais. Non é máis que ver os temarios das oposicións para a secundaria, 70% historia, 10% arte, 20% xeografía. Cando, ademais, non somos un país eminentemente xeográfico en todas as nosas lógicas culturais, non? E realmente, bueno, é un cúmulo de cuestións, de propostas que van moito máis alá. Eu quero incluir o patrimonio, quero incluir unha visión distinta das infraestructuras, e estou moi de acordo contigo co tema, non hai máis que ver o mapa de infraestructuras viarias do 33 e comparalo co seguinte, non? Co do franquismo, non? Non tiña nada que ver. Un buscaba redes reticulares, como ti dixeras, e probablemente aquí poderíamos debuxar, non? Esas redes, esa beta da que falo, non? Esas retículas, non? Que se poden ir creando entre estes núcleos e que hoxe en día non están. E se están en moi malas condicións, non? Insisto que non é unha proposta moito menos pechada, pero sí que me parece importante empezar a entre todas, volcar unha caixa de novas ferramentas e de nova imaginación para superar o que temos, non? Que é manifestamente mellorable, baixo o meu punto de vista. Unha cousa é sobre os plans territoriais integrados. Perdón. Non sei. Sobre os plans territoriais integrados e demais. Efectivamente, é unha ferramenta que existe, pero, claro, eu aquí puxo un exemplo técnico, non? De como podería ser, non ten por que ser así. A mí non me gustaría que fose un plan territorial integrado
sobre a base de 7 municipios, sino que preferiría que fose sobre a base da paisaxe ou sobre a base dos usos do espazo, pero ciñíndonos a normativa político-administrativa que temos, non? Antonio, teño que trasladar, eu tiña unha cuestión, unha pregunta, pero vou trasladar a de alguén que está no streaming. Vale. Entón, un momento, porque de repente veo a presbicia, teño que poner as gafas, Moi perdón. ben. Bueno, en fin. Falou vostede da xudicialización do territorio. Existe outra forma de asentar certa seguridade sen pasar por un traballo de frustración, entre comillas a frustración, tal como aconteceu co P comarcal, perdoade que non se me ocurre neste momento que pode ser esta P, Cidade das Rías de 1974? Agradecido pola súa exposición. Bueno, Transmite este... simplemente contestarlle, eu creo que os técnicos que redactan un plan teñen unha formación, a ver como digo para non meterme en problemas de la UFER, non? Teñen unha formación, non, os técnicos que fan o planeamento ten unha formación bastante mellor que un xuiz. Por eso digo que a judicialización das ferramentas de planificación e de xestión territorial é un problema, porque ao final decide unha persoa que ten moitos fundamentos xurídicos, pero evidentemente, se non é unha persoa que leu a Harvey ou a Otero Pedrallo, non ten coñecementos territoriais, non ten coñecementos biolóxicos, etc. etc. O mellor ten asesores e podenlle axudar, pero é unha lástima, non? É dicir, que eu que sei, xente nada sospeitosa de non saber, estou pensando en Daniel Pino, que lle acabe tumbando un plan de moitísimos anos, moi pensado e non sospeitoso, insisto, de ser unha atrapallada, pois que lo acaben tumbando por unha decisión judicial que evidentemente terá o seu acubillo no edificio xurídico do país, pero que o mellor vai contra as lóxicas territoriais, vai contra a lóxica paisaxística, ecosistémica, medioambiental, etc. etc. non? Que está xustificada no plan. Para min é un problema que se acabe chegando aí. Evidentemente, como non hai, é o mesmo que falábamos antes, a ausencia de vontades políticas, a ausencia de tal, ao final alguén ten que dirimir, porque cando hai un choque de intereses, un choque de dereitos entre propietarios, espazo público, etc., etc., pois evidentemente están aí. A non ser que caian nas mans de algún xuez que sexa amigo do alcalde ou tal e cual, que entonces é un caso evidente de la UFER, non? Presuntamente. Eu vou cambiar de dirección simplemente por unha cuestión de curiosidade, porque como eu estou asistindo a todos os relatorios, pois vou collendo como ideas, estou como moi permeable ás cuestións que se plantexan. Rubén Lois o primeiro día falou dunha cousa que me parece moi interesante para analizar xustamente, digamos, estas cousas tan pechadas como é o concepto de municipio ou de xestión do territorio. E falaba bueno, é un concepto de cidadanía como que se estabiliza en determinados lugares durante bastante tempo ao longo do ano. Quero dicir que vivas, como poderíamos chamala? Cidadanía flotante. Flotante. Entón falaba deste concepto de xente que pode vivir a metade do ano nunha cidade, por exemplo, e a outra metade, pois, na súa aldea ou ben na zona da costa e demais. E penso que isto é un feito que xa tiven escoitado a socióloga, se non me equivoco, María Ángeles Durán, porque ela falaba de que vivía a metade do ano en Madrid e a metade do ano en Extremadura, na Serra de Gata. Entón, estas cuestións... Sí, a verdade que sí. Estas cuestións creo que son tamén... plantexan unha cousa da que teño falado con Antonio estes días, que é un cambio de paradigma. Quero dicir que tamén esas cuestións, cando se poñen no centro, que é un pouco que ti estabas a falar sobre todo o tema do ocio, eu entendía como unha especie de ocio
diario, que vas a un concerto, que sei, pero eu pensaba xa cando a poboación empeza a vencellarse incluso no intangible que falábamos onte a determinados espazos, ¿no? Que son como seus. Isto pode configurar o territorio e creo que podería reconstruir tamén un concepto como é o concepto do despoboamento. Pode ser, descoñezo se pode abrirse este debate ou non, pero bueno, creo que interesante. Supoño que vos sabedes bastante máis desto. Non serei eu que contradiga a Rubén Lois, é casi o meu xefe. Non, efectivamente, eu creo que hai as lóxicas, eu trataba de incluílo dentro dos contingentes de poboación de feito, non? Versus, o sea, en contra da poboación de dereito. Ata o de agora, o primeiro que faz cando faz un plan xeral é ver a proxección demográfica do Concello. Coller o padrón e dicir, bueno, canto vai a crecer este Concello? E os xeógrafos que facemos ese estudio decimos o director ou directora non vai a crecer no, pero ten que crecer porque necesitamos unhas bolsas de solo urbanizable e tal e cual, non vai a crecer, non hai maneira humana, non? Bueno, habería unha maneira humana, pero non existe. O que digo eu é que efectivamente son eses cambios de paradigmas os que realmente nos teñen que dar pé a pensar en formas distintas de ordenar o territorio ou de instrumentos distintos, non? Moi interesante aos nómadas, non? Os que viven unha parte do ano nun lado, outra parte e ademais non nos temos que rasgar as vestiduras. Eu digo, non nos podemos creer que hai un retorno a unha Arcadia feliz de hai 100 anos, o rural de hai 100 anos, o país de hai 100 anos pasou e xa non vai a volver, entre outras cousas porque tampouco era tan bo, non? Tamén había, pois eso, indo a recursos cinematográficos, moitas bestas e moito que arde, non? Pero, ao mesmo tempo, a segunda cousa que non nos podemos rasgar as vestiduras é que pode haber unha parte do territorio para vivir, outra para traballar, e outra para vivir e traballar, e outra para nada, non? É dicir, outra que en realidade non teña ocupación, non? Isto é unha maneira de pensar que rompe co establecido, é dicir, non é necesario que non sei, algunhas partes teñan humanos, non? Por aí, non, porque nos decimos, non, que o poboamento en Galicia, 33.000 núcleos de poboación, un xeito multisecular de habitar o espazo, etcétera. Eso está moi ben, pero xa foi. Agora vivimos no século XXI, cunhas lógicas totalmente distintas, e o mellor esas zonas pois teñen que ser reservas forestais ou teñen que ser, non sei, espazos a protexer, non? E nos que pode vivir alguén, pero mellor non ten que haber a noción de poboamento, non? E entonces esas cousas evidentemente son as que realmente cambian os paradigmas. Para min, o que falaba ao principio de entender o territorio como unha célula, non? E de que como un sistema formado de moitas células que intercambian enerxías entre elas, que teñen elementos que poden facer varias funcións. Bueno, pois esas células non teñen por que ser todas mitocondrias residenciais. Poden ser algunhas que sean outro tipo de células, digamos, para traballar ou para digamos, como unha célula necesaria para manter o equilibrio, simplemente. Un equilibrio ecosistémico. Me refiro, desde o punto de vista ambiental, biodiverso e tal e cual, pero que non haxa nin bares, nin gasolineras, nin xente, o mellor. Gracias. Bueno, hablar para estar de acuerdo con lo que has dicho a lo mejor era innecesario, pero efectivamente en este momento la dicotomía rural-urbano ha desaparecido. Ese es el territorio, digamos, el concepto que abarque todo, y cada vez somos más territoriantes, somos usuarios del territorio. Si podemos trabajar en Coruña y vivir en Lugo, o viceversa, mucha gente de aquí del campus de Lugo pues viene a Lugo, da la clase y se marcha, ¿no? Eu vivo en Santiago e dou clase en Ourense. Efectivamente. El territorio, nada más, con, digamos, las vías de comunicación y transporte de alta capacidad, el territorio se contrae, cada vez es más pequeño. Sí, sí. Madrid se acercó con el AVE, se acercó, no digo los kilómetros, pero se acercó 2 horas, ¿no? Sí, aí aos alumnos digolle, que distancia hai entre Ourense e Madrid? En tiempo.
e di 500 kilómetros, e en tempo 3 horas e media, e en cartos. Porque a clave é a aniquilación do espazo mediante o capital, que nos dicía o vello Carlos, non? É dicir, son 2 horas se podes costearte o billete, senón non son 2 horas. Vas no alza, que son 6 ou 7. Después, otra cuestión que es para ratificaros a vosotros mismos, es que el conocimiento de la geografía inmediata, ¿no?, era una de las teimas permanentes de Otero Pedrallo. O sea, que estáis completamente de acuerdo con él. Total. Lo cual me parece bien. Los planes territoriales integrados. Claro, el plan de ordenación, el plan de ordenación del litoral, que es un claro ejemplo, tiene como elemento cohesionador el litoral, ¿no? El litoral elaborado, lo explicó ayer muy por encima Borovio, de una forma compleja. Es decir, no es un equidís a 500 metros o a 50 metros, que es la ley de costa, no. Es mucho más complejo. Pero podría haber en Galicia, y yo alguna vez lo propuse, tomando cafés, es decir, con los políticos no me entiendo, un plan territorial integrado de territorios de montaña, en donde el elemento que cohesionaría esos espacios es la altitud, porque tienen unas problemáticas muy parecidas. Decadencia, declive económico, clima, digamos, menos benigno que en el litoral. Y además lo hice en una práctica en la Escuela Politécnica, antes de que dejara de dar clase allí, que era exactamente eso, o sea, cortar Galicia en rodajas horizontales y analizar qué pasa entre 600 y 700 metros. Entre 700, y salían cosas muy interesantes, como ejercicio puramente académico, ¿no? Entonces, un plan territorial integrado sería fundamental, en mi opinión. Pero claro, ¿de qué sirve un plan territorial? ¿De qué sirven las directrices de ordenación del territorio? ¿De qué sirve el plan de ordenación del litoral? Si son simplemente documentos como testimoniales. Sí, consultivos. Consultivos. En relación con las directrices de ordenación del territorio, hombre, algún plan sectorial se está implementando. No voy a decir que no. Pues el plan de áreas empresariales, el que se hizo con más urgencia, incluso antes de las directrices, fue el plan eólico. En ese tuvieron una urgencia absoluta, que es la confirmación de que la percepción que se tiene desde alguna ideología es el territorio como fuente, digamos, de una visión puramente economicista. Y sin repetir eso, queda la propuesta en el aire, un plan territorial integrado de territorio de montaña. Muy bien. Y aparte sería discontinuo, porque podría ser un poco por aquí, otro poco por aquí, otro poco por aquí. Parecería una zona de montañas en los municipios de Muras y Xermade. Sí. Sí. Moi ben. Pois eu, pola miña parte, encantado. Moitas gracias.